Unha dúbida que teño todos estes días. Que bolso poño? Poño hoxe este, de apio? Mira, neste cabe de todo. Teño aquí para pintar os beizos. Isto foi idea dun diseñador moi importante italiano. Valen un ollo da cara. E nós hoxe imos a preguntar aquí á rúa á xente que lle parecen estes modelos. Levamos o mesmo bolso. El mismo bolso, como el mismo bolso. O mesmo bolso? Ti levas aí un igual. Ai, sí. Que bolso dos que traigo lle gusta máis? O bolso. Home, será unha barra de pan. Non, é un bolso. Eu vou un solo. Bueno, este tamén é un bolso, mire. Levo aquí todo dentro, Mira. Sí. A mí me gusta este. Quere probalo? A ver. Pois este pa merenda está millor, sí. Quere probar este de apio? Pero vamos a ver. Un bolso. Mellor pa ti este. Este. Canto pagaría por el? Nada. Nada. Eu non o quero. E o do apio? Tampouco. Pois é máis caro aínda. Pois eu nada. O apio está ben para comelo. Pero Si, en crema queda riquísimo. Pero ti sabes que isto foi un bolso que fixo unha marca de alta costura italiana que triunfou na Semana da Moda de Milán. Bueno, hai gustos para todo, non? pois pareceme ben. Parece unha chorrada, pero Aquí non o ve por aquí. Nada. E canto vale? Pois vale casi 4.000 euros. Me caches. Ay, Dios mío, no me diga. 4.000 euros, está muy caro. bastante. Pareceme ben. Pareceme ben. Se valera 500, igual eu comprado. Non son tan moderna. Nada. Non o mercarían, non? Non. Ao mellor algún que teño por ali vello e tal, poño unhas lechugas ou algo e tamén non podo traer, A mira. moda é creatividade, hai que botarlle aí un pouco de arte. E valle genial no carro, así non lle rouban, porque quen lle vai roubar a barra de pan? As cousas caben ben, Teño bolsos que nos que caben menos. 1.000 euros. Se daches curta, case 4.000. Casi 4.000, me cago na leche. Pero a mí non me sale a pena do corpo meter 4.000 euros nun bolso. Parece. ver, e canto vale o bolso? 900. No. O que non ainda non nos gano no mes. Bueno, para quen ten moito é barato, pero... Son O artistas. peor é que cando rompa a barra de pan, adiós bolso e adiós todo. Animarías a desfilar cun bolsos destes, como se estuviéramos aquí na Semana da Moda de Melide? Eu por desfilar non tería problema. Sí, somos modelos en todo. Así.